Ben, quero empezar por dicir que o Grupo Mixto apoyará esta proposición non de lei, como non pode ser menos, pero dubidamos muitísimo de que o Partido Popular vaya a apoyar esta iniciativa. Porque nin o Partido Popular nin o Poder Financiero lles interesa que se investigue que foi o que ocurriu coas caixas galegas. Ninguén, ni un nin outro están dispostos a expoñerse diante da xente do común. Por iso mataron a Comisión de Investigación. Somos cada vez máis a cidadanía que temos o convencemento de que o espolio das entidades sociais de aforro non se fixo só desde o interior das caixas. Nin os soldos de escándalo dos directivos, nin o uso privilexiado e temerario do creto explican a liquidación das entidades centenarias por reprobables que sexan que son os comportamentos de leais dos directivos. Houbo, e estamos convencidos delo, unha acción combinada do poder político con ambos dos partidos de alternancia concertados para que o interese do oligopolio financiero tiña que sacar ao mercado as entidades do capital social que o noso país acumulaba máis dun 40% do aforro das galegas e dos galegos. Este objetivo estaba marcado dende moito antes de que estupase a burbulla inmobiliaria en acordo dos partidos de alternancia de persoeiros como aínda indemne exgobernador do Banco de España. Nos primeiros anos do século venderonos a profesionalización dos directivos das caixas e a adaptación ao mercado como medicina para modernizarlas. Alentaron as caixas a actuar como bancos e a desviarse dos fins genuínos polas que naceran. Se antes da crise, empuxaron a carreira das fusións que aceleraron cos primeiros síntomas da crise financeira. Rojos e azules del antigo régimen discrepaban en si as fusións debían de ser con uns ou con outros, se frías ou quentes, pero todos meteron a maior prisa en aplicar a medicina que iba a producir grandes milagres. Moi axiña, as medidas de solvencia comenzaron a mudar, pero sempre con maior exixencia para as caixas que para os bancos. Tamén as empresas internacionais especializadas en auditorías conseguiron contratos millonarios por traballos que fixaban uns valores que en meses ou semanas se habían reducidos a décima ou a centésima parte. Auditorías que non podían ser públicas e que pudimos ver os deputados e deputadas deste Parlamento non sin problemas e sin condicións, como si fora, non sei, como si os delincuentes fóramos os diputados que estuveramos mirando as grandes hazañas dos dirixentes das caixas e dos políticos galegos españois. Pero o que non me parece é que serva para saber quen nos roubou o aforro galego. Converter os directivos en chivos expiatorios exclusivos non é a solución nin é real. Non son os únicos responsables desta voladura bilevarada do sistema financiero galego. Os directivos responsables teñen que pagar, pero tamén teñen que haber e teñen que darse responsabilidades políticas de quen deixou escapar a oportunidade de adquirir para Xunta e para os galegos e galegas o banco resultante da desfeita das caixas, que no primeiro ano se adeu máis beneficio que o que costou e que ademais vai ser pagado en cómodos plazos. A que intereses serviu o señor Feijó? Dende logo, os intereses dos galegos e das galegas, non. Pola Comisión de Investigación, nunca saberemos que ocurriu, ni nunca se depurarán responsabilidades políticas porque o Partido Popular vai no impedir. E vai no impedir, igual que impediu e siga a impedir, unha investigación sobre o accidente de Angrois. Onte hubo un accidente gravísimo, un accidente que nos conmocionou a todos, un accidente sobre o que haberá unha investigación. En Angrois non. En Angrois as vítimas solo teñen unha mentira como resposta. E o presidente do goberno galego e o grupo que o sustenta impiden que esas familias teñan a verdade sobre o que ocurriu aos seus familiares, sobre a razón da súa morte, e están impedindo que se depuren as responsabilidades políticas que levaron a ese accidente, que poden levar a máis accidentes. E evidentemente, si con algo tan tremendo como Angrois impiden unha investigación, nas caixas galegas, donde vostedes están involucrados nesta fraude, moito máis. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista.